Chámome María Luisa Mon Bellón, nacín aquí en Ribadeo, son sobriña neta de Fernando Bellón Fernández. Eu son Vicente Lamas Fariñas e son neto de Santiago Fariñas Reinante. Son María Consuelo Pérez Penedo e son neta por parte de mai de Faustino Penedo, que foi asesinado, e por parte de pai, neta de Salvador González Álvarez, chamado Salvador de Conde, que non foi asesinado, pero estuvo enterrado en vida durante 12 anos, 3 anos escondido e 9 na cárcel. Soy Ángeles Navarré Díaz, hija de Enrique Navarré García. Chámome Miguel Freire Sitxas, son natural de Ribadeo. Meu parente é tío abuelo, son irmá da miña abuela. Eu chámome María Dolores Penedo Balea e meu avolo chamábase Faustino Penedo García. Eu son Vítor López García, fillo de Benito López López. Eu chámome María del Pilar Díaz Cancelos. Pois meu pai chamábase José Antonio Díaz Álvarez. Bueno, eu son María José Mon López e son neta dun dos carabineros de Manuel Mon Miranda. O alzamento en todo o Estado produciuse o 18 de xullo. En Ribadeo as tropas non entraron hasta o 23 de xullo. Os que entraron na vila, as tropas sublevadas, viñan dúas columnas militares que se dividiron, unha que entrou polo xardín, polo instituto, e outra por onde hoxe está o parador de turismo. Desde o primeiro momento fixérono con gran despliegue de disparos a ninguén para intimidar, simplemente. A cuestión era seguir seguramente as instruccións que dictaran as súas primeiras instruccións o general golpista Mola, que era actuar con moita violencia e mesmo crueldade. Esa especie de comité donde asistían os partidos de izquierda e os sindicatos, organizaron unha especie de turnos. Moitas persoas acudiron a eses turnos e houbo unha resistencia armada. Ese mesmo día, o día 23 de xullo, que entraron as tropas, morreron 7 persoas. Nas semanas seguintes, hasta final de mes, 27. E no total da represión da Guerra Civil, os primeiros anos, máis de 40, unhas 47, según o grupo Instagram da Universidade de Santiago. Meu avó, eu sei moi pouco del porque meu pai era moi pequeno cando el morreu. Meu pai tiña 4 anos, ainda non cumplidos, ibos cumplir en agosto, el morreu en julio. Bueno, sei que era carabinero, desde pequena sei que o mataron aquí en Ribadeo, pero, claro, de pequena non sabes moi ben como foi, nin por qué, non? Bueno, dicían que era un home así como bastante serio, bastante estrito cos seus fillos, según decían, pero moi interesado na súa educación, por exemplo, non os seus fillos maiores xa quería que estudasen ou que progresasen, non? Pois, por exemplo, coa súa muller moi bo, que sempre quería o mellor pa ela, non? Se facía un vestido, o mellor tiña que ser pa Joaquina, que era como se chamaba. A ver, según contaba unha tía que despois criou a meu pai e a súa irmá, pois que era a irmá de miña avoa, que ela que morrera de pena, non? Dicían que tuvo unha enfermedade. Pero, bueno, tamén os seus fillos maiores marcharon pa guerra, bueno, non sei, supoño que sería bastante triste no momento, non? Despois meu pai, claro, era un neno pequeno, non? Xa che digo, tiña
aínda non 4 anos. El, bueno, despois, cando quedou sin nai, pois, criounos esta tía, e bueno, el aos 9 anos marchou para a escola de órfãos da Garda Civil e estuvo ali estos 16 anos, non? Porque aos 16 anos creo que tiñan que escoller en que si se quedaban ali ou como garda civis ou se viña, non? Entón, el non quixo saber nada, dicía que non lle gustaba nada o que vía, todo o que vía ali na escola, non debía estar de acordo coas normas ou non sei. Creo que é moi importante recuperar esta memoria histórica, creo que é fundamental, aínda que haxa que non o queira recoñecer, pero creo que é moi importante, porque foi xente que loitou como puido, que deu a súa vida e que nunca tuvo ningún recoñecemento, non? E pareceme triste, porque, bueno, a ver, o que sei, como a meu avó, pois morreu defendendo a legalidade do momento, non? É moi triste que defendendo a legalidade, que era o que defendía, pois que despois da súa morte que houbera que, o sea, que non se pudera nin falar deso, non? Eso, porque como se fosen eles os culpables. Agosto de 36 o mataron, tiña 37 anos, era pai de 5 fillos, de 3 mulleres, 2 varóns. Chegaron á casa, unha detención ilegal, evidentemente, estuvo como 2 días aquí, esperando a que o levaran á Ponte do Vicedo, que era onde se intercambiaban para matalos. Daquela, pois, non existían os xuicios, era... non sei por que autoridades pasaba exactamente para chegar a... pero bueno, acababan todos ou no paredón ou en masas dos falanxistas ou... que eso creo que foi o que pasou exactamente. De todas formas, nunca se falou demasiado na miña casa de eso, si é verdad, que nos dixeron o que acontecera, mas miñas tías, miña nai, aínda vivían con medo. Aínda en plena democracia, pois, eles pasaron de unha situación normal, unha familia normal, a que se levaran a seu pai a vivir baixo un réximen de terror, porque naqueles tempos os fillos dos rojos, non? Estaban señalados, de feito un par de tíos meus, os irmáns de miña nai, fillos de Santiago, un difuminouse, foise para Madrid e outro para Uruguai, e morreu no exilio, que máis voltou. 5 menores de edad, unha nai dedicada aos fillos e que che maten o cabeza de familia. A repercusión son moitas. Trauma, terror, fame. Saíron adelante por rexentando unha cantina onde ahora estaba o bar cubano. Meus tíos escaparon tamén por medo a que... porque daquela tamén se decía que había que matar a semilla. Non chegaba solo con matar a honrados traballadores padres de familia, non? Querían matar a semilla, con o cual meus tíos escaparon. Parece que con as mulleres, en este caso, tuveron algo máis de piedade. Os detían en Ribadeo e os levaban a Ponte do Vicedo para que os falanxistas de Viveiro os mataran. E ao revés, os falanxistas de Viveiro entregaban os... Estou falando sin moita seguridade, pero penso que era o modus operandi que teñan estas faccións paramilitares, cobardes, non? Naquel tempo.
Tuvo primeiro nunha ferretería, con outro, despachando tornillos e cousas que hai nunha ferretería. Dese mineral que viña, estaba de galguista no cargadeiro. Non sei se ganaba un peso ou unha peseta máis que os outros, non lle sei dicir ben fijo. E resulta de que estaba ali na punta, dirigindo as furgonetas esas, e parándolas, e botando o mineral no momento que se podía botar, non sabe? Pois mire, eu nací na República, que tiña ano e medio cando lo levaron. Tiña ano e medio. Como lo mataron? Como os outros, que non tuveron culpa ninguna, por eso que lle digo que salían pedir tres cosas, pues podían salir pacíficamente a manifestarse, non sabe? Dice, pero ellos salieron a manifestarse, pero con cosas básicas que eran normales, y salieron pacíficamente. Dice, y solamente pidieron tres cosas: escuela para todos, médico para todos y un salario digno para el obrero. Fíjese, miña mai viñeron buscarlo a 1 da mañá, dicíndolle que tiña que viñan buscarlo para que dera unha declaración. E dixo miña mai que dixera meu pai: ai, que mala hora é. Que dixera que mala hora é. E miña mai, ela todavía non tiña canas, porque era do tempo dele. E resulta que por a mañá, que xa non se deitou, claro, por a mañá amaneceu co pelo blanco todo. Primeiro prendéronlo, tamén a unha declaración, e prendéronlo. Tuvo poucos días. Total, xa sabían que lo iban pasear, porque máis lle daba. Non tuveron ningún delito, señora, porque sacábanlos así, desa maneira, e eles non contaban que foron uns criminales da forma. Pois mire, leváronlo para Mondoñedo. E en Mondoñedo escapoulle, porque o meu pai era moito home, e era moi fuerte. E escapoulles, e deronlle na barriga, un que estaba ali, acababa de vir da guerra, e viulo, todo, contoumo, e díxome, mire, usted non sabe o camín que anduvo con semejante herida. A pé da escuela, pois había como un pajar, así, un pajar, e ali, pois, púxose de rodillas, que me contou a min ali, señor. Dixo, a pedirles que, a rogarles por súa vida. E dixo, non podíamos facer nada, porque non había penicilina todavía. E entonces, aunque quixéramos curarlo, non podíamos. Era moi profunda a herida. Era moita herida. Ai, madre dela. Xa recordar isto, xa lle digo. Xente que non fixo mal, pero é que toda a xente que mataron foi así, porque como non podían juzgar de nada, pois facíanlo así. Ben, eles se dedicaban, chamábanlle os barquilleros, porque o seu pai pois era barquillero, procedía de León, de Barrios de Nistoso, anduvera itinerante pois, por varios lugares de España, hasta que se estableceu en Ribadeo. Daquela, pois, tiñan unha churrería que andaba pois, ás festas da comarca, como podían ser as San Lucas, en Luarca. Xa nos finales dos anos 20 se fixeran cunha furgoneta, un Forté, para trasladar todos os utensilios da churrería. Unha persoa que foi relevante, querida aquí en Ribadeo, porque participara no rescate de náufragos do naufraxio do Fernando Villamil, que ocorrera no 1919, polo cal fora premiado.
E el foi detido, Bruno, foi detido pois o 12 de agosto, non? Acusado de ter participado pois na resistencia contra as tropas, non? El foi levado aquí ao cárcere, o que chamaba o depósito municipal de aquí da vila de Ribadeo, e hasta pasou ali un mes, non? Creo que mediante pasando interrogatorios, deronlle de paus, e todo isto, e ao final, pois o 11 de setembro, sacaron con un vehículo que chamaban o Cangrejo, metéronos a él e outros 4 máis camiño de Mondoñedo, a altura dunha aldea que chaman Prado, unha curva que hoxe en día hai ali un estado de butano, hai un recinto de butano, pois ali os sacaron e os mataron ali. Posteriormente, pois, foron levados ao cementerio nun autobús destos mixtos onde metiñan o gando e tal, leváronos hasta o cementerio de Mondoñedo e ali os enterraron en fosas individuales. Nos anos 40, o corpo de Bruno pois, foi sacado clandestinamente do cementerio de Mondoñedo por seus familiares, e a repercusión foi tamén que, que cando quedou a familia marcada e xa os tachaban de rojos, non? Meu pai, de feito, pasou unha noite no cárcere debido a que empezaron a insultar, chamándolle rojo e tal, e el dixo, pois sí, rojo e a mucha honra. Entonces chamaron ao juez, o alcalde, e levárono, pasou unha noite no cárcere. E meu pai quedou bastante traumatizado notei, ese trauma levouno toda a súa vida con medo e, cousas así tamén, e depresións e todo este tipo de cousas. A súa nai entrou en unha desesperación, unha crispación de ira e foi hasta a insultar a comandancia da Guardia Civil, a chamalos de todo, asesinos, que estás matando a xente pobre. Bueno, mi padre era socialista. Él crióse na Coruña con unha tía. Era un home moi inteligente e moi familiar. Él, por exemplo, os domingos, que daquela non existía ir con os nenos, a mí levábame todos os domingos a tomar os viños a casa das de Fariñas, que era un bar que había na cerca das 4 calles. E ele fixo de patrón, fixo todas as cousas de mariñeiro. E llevanlle ben, porque tiña unha embarcación. É que era moi bueno, pero meteuse na política, meteuse na colla, ele defendía os obreros. Fixo un sindicato que se chamaba Germinal, que era de mariñeiros e obreros da colla. A él leváronlo preso. E mi madre levoume todos os días á cárcel, levaba o desayuno e deixábame a mí na cárcel con él. Eu conocín algúns dos que estuveron na cárcel, pero deben de ir á cárcel como 15 días ou así. Pero o último día dixolle, pastora, non me traigas máis a la niña, non quero que me la traigas. E entonces era, porque xa deberían de oír algo. E entonces, así todo mi madre foi levar o desayuno, pero cando xa foi levar o desayuno, xa non estaban, xa ao pouco viñeron xente dicindo hai 5 homes tirados na carretera de Mondoñedo. Pasou o coche de línea e entonces alguén xa os conoceu, dixo, son de Ribadeo. E entonces leváronlos para o cementerio. Ai Dios, miña mãe traballando por casas. Si viña un barco, mandaban roupa para lavar e planchar. Todas estas cousas. Estaba con don José de Riberas asistendo ali, estaba de asistenta, e así foi tirando comigo. Empezou a vender pescado, e aí foi onde mellor lle foi.
Era o Bedel, era meu avolo, pero aparte deso, traballaba era unha academia de Santo Tomás de Aquino, era o Bedel, bueno, pues represaliáronlo porque lo denunciaron uns nenos que querían alistarse e dixolles el que mos iban a alistar que eran moi pícaros, eran nenos de primeiro, que eran moi pícaros e que se salía un páxaro dunha silveira que iban botar todos a correr. Entón os pícaros denunciáronos. E xa lo detuveron, en maio. Despois, aí no expediente, hai unha carta dos padres pedindo clemencia, e está todo o expediente aí. E, bueno, matáronlo o 13 de setembro do 37. Matáronlo en Lugo, que lo mataron en Lugo sabémoslo, porque había un rapaz de Ribadeo facendo a mili, e estaba no pelotón de fusilamiento, o que pasa que estaba na mili, e eu non disparei, Penedo, e xo a meu pai. Pero é que non sabíamos onde fora ni nada, porque meu pai estaba xogando no parque e ele estaba na cárcel aquí onde é agora a escola de música. E viu que viña un camión para a porta da escola, e entonces foi mirar con o balón e viu que sacaban a moitos homes e entre eles era seu pai. E dixo que, claro, dice, a mirada que me botou meu pai nunca se me olvidará na vida, porque ele tiña 12 anos, o outro irmão tiña 14, e o Oliva debía ter 16, 15 ou 16, e a madre dela tiña 4. Ela non se acorda de nada, porque lle preguntei varias veces e dixo que nunca se acordaba. E aí quedaron, suspensión de sueldo, fora do traballo, e a vivir de nada. Bueno, na familia xa tuvo repercusión desde o primeiro momento, porque quedaron sin empleo, sin sueldo, sin nada. A miña abola con 4 fillos, meu pai estaba facendo o primeiro de bachiller, meu tío estaba facendo o segundo, non puderon facer nada, nunca máis. Poñerse a traballar no que podían e a miña abola, pois, por as terras de Obreira. E miñas tías, bueno, miña tía, a pequena de 4 anos, nunca non se acordaba de nada e nada lle contaron nunca, porque a xente tiña moito medo falar, era moi tabú. Incluso meu pai, que non te creas. Pero miña tía Oliva, por exemplo, e meu tío de Bélgica, nunca en la vida dixeron que estaban cas mía. Nunca. Aos 2 anos levaron a meu pai aquí, en Ribadeo, metéronlo aquí na cárcel en Ribadeo, tuvo aí X tempo, leváronlo para Lugo, houbo juicio ali en Lugo, pero nada, tuvo que mandarlo para Coruña, e na Coruña morreu o hombre. Meu pai estuvo escapado, el hombre, éramos nosotros cativos, desesperado, escondido, veu á casa, de noite, como fose, chegaron e os veciños do lado sentiron ruido e dixeron, debe estar aí ellas. E tiñamos un bodegón detrás, estaba escondido no bodegón, pero aos días seguintes, ou aos poucos días, veu a Guardia Civil e leváronlo. Porque foi cando entraron as tropas aquí e detuveronnos. O sea, por as ideas, por ter ideas da República e E, bueno, un pouco a historia que vos estuvo contando o meu pai, que, claro, lógicamente, el, pois, a memoria daquela época pois, é moi corta. Eu son consciente de por as historias que miña abola me contou, unha vez morto o dictador, porque antes non se podía falar de todo isto, estos 15, 16 anos, pois non soupen nada da historia de meu avolo, porque estaba prohibido contarlo, porque en época de Franco, os familiares, fillos, viudas, netos, tiñan que dar gracias ao régimen de estar vivos, porque eles, según decían, eran os descendientes dos rojos, e o régimen bastante fixera en conservarlles a vida. Entón, eso eu creo que foi o peor de todo o que pasou na posguerra. O sea, a humillación e o silencio que se meteron as autoridades
aos descendientes de todas estas persoas. Estaba escondido hacia os montes de Ove, de Frieira, e baixaron a noite, lógicamente, ver a seus fillos, porque meu pai ainda non cumplía os 3 anos, e miña tía debía ter 5 ou 6, tu hermano, 6 anos. E entonces, pues bueno, lo viron entrar por as huertas e lo denunciaron. Morreu no ano 40, en marzo do 40, na prisión da Coruña. Que paradójicamente, despois tamén se recolle na causa, e foi conmutada a pena. Ele fora condenado a cadena perpetua a muerte, e despois de fallecido, no ano 43, o sea, levaba 3 anos fallecido, cando hai unha sentencia, un escrito, que se recolle na causa, donde lle conmutan a pena a 20 anos. O sea, unha vez fallecido. O sea, son cousas que inexplicables, pero claro. Gracias a un tío meu que tiña un bar aquí, foi irmão dele, do difunto. E tiña un bar, e foi o que para min foi un padre, porque nos alimentaba, o sustento, ele era o que nos, a miña mãe e a miña irmá, Que, como decía antes, que jamás se olvide, porque si perdemos a memoria, perdémoslo todo, e entonces a memoria servirános para recordar esas futuras xeneracións que isto non debe volver a suceder. O significado políticamente era meu avó, José Bellón, que era maior que el. Eran 8 irmãos, 4 homes e 4 mulleres, e de todos os homes o que militaba nas xuventudes socialistas e pertencía a un sindicato que se chamaba Xerminal, de Porcillán, do Muelle de Porcillán, era meu avó José Bellón. Era o único significado políticamente. Os outros eran mariñeiros, era xente, bueno, que dicían que non se metía en nada. Meu avó tampouco, pero bueno, xa entendemos, non? Mira, ese verao do 36, de 1936, cando está a guerra, miña avoa Elisa, a muller de José Bellón, dá a luz a 2 xemelgas. Xa había 3 nenos na casa, de modo que eran 5 fillos. Entón, meu avó ausentouse para coller un calderillo de leite para as recén nacidas, e iso foi o que lle salvou a vida, porque realmente a quen buscaban era meu avó José Bellón. Entón, houve unha veciña, unha señora xa maior, que testificou a favor dele, dixo, Bellón estaba nese momento, pois en tal sitio, collendo leite para as súas fillas recén nadas, non? Entón, como buscaban a un vellón, o primer vellón que encontraron foi a este pobre, a Fernando, que viña do mar, e que estaba, xa digo, recén casado, tiña 30 anos, non? Prendérono, sin ter ningún cargo contra él, entraron na cárcere, no que hoy chamamos Casa do Mar, e aí estuvo desde primeros de setembro hasta decembro, preso. Vamos a ver, o 12 de decembro trasládanlo ao cárcere de Lugo e é sometido a un xuicio sumarísimo e condenanlo a morte por rebelión. Un home que nunca se metera absolutamente en nada, ¿no? Entonces, desde o 12 de decembro hasta o 29 dese mismo mes, estuvo esperando sentencia e fusiláronlo. É fácil imaginarse como foi ese Nadal na miña casa, non? Sobre todo para meu avó, que nunca máis levantou cabeza. Estaba sempre triste porque, claro, ele era moi consciente que o que tiña que ser fusilado era el e non o seu irmão. Nese verao do 36, meu avó non somente perdeu a este irmão, é que perdeu un cuñado,
Antonio Navarré, era cuñado de miña avó Elisa, que foi un dos fusilados en Mondoñedo, e perdeu a un amigo del alma, que era Vicente Fariñas. Entonces, esta xente deixou de falar. Eu recordo o meu avó empezou a beber, tamén era a excusa de que madrugaba moito para ir ao mar, entonces necesitaban, sabes, a súa copa de coñao tal para... Pero eu creo que era un pouco de todo. Eu recordo o meu avó sempre paseando por un corredor moi cortiño que había entre a sala e a cociña, e sempre cunha tristeza enorme. E a repercusión que tuvo, bueno, pois a repercusión que tuvo en todas as familias. Silencio absoluto e terror. A quen buscaban era a José Bellón, non a Fernando Bellón. E entonces o primeiro que encontraron foi a este. Era unhas actuacións totalmente irracionais, porque eles buscaban un que se chamara Bellón e dáballes igual. E bueno, tocoulle a él, foi unha lotería, unha mala sorte e unha injusticia, unha indecencia. Foi un estado de terror e de silencio, non se falaba, simplemente do que non se fala non existe. O Salvador González eran tíos de meu pai en realidad, pero para min eran meus avós e para meu pai foron seus pais, porque o colleron de 14 meses. Entonces, el con 14 anos xa iba á casa do pueblo e xa falaba cos outros nenos da súa edad, pois das ideas que tiña, que bueno, que non había que facer daño a naide, pero que tiñamos que luchar por ser todos iguales, bueno, as ideas normales dunha persona desas ideas, non? Entonces, el mangaba nun pau unha bandeira e iba polas 4 calles con 3 ou 4 amigos, bueno, pois pedindo esa libertad para todos e que todos fóramos iguales. Claro, el xa estaba baixo o ollo de mira, lóxicamente, porque con esa edad e esas ideas, pois claro, sempre tuvo perseguido, digamos, entre comillas, aunque daquela todavía non o podía emprender. Que pasou? Que uns anos antes de estallar a guerra, un tempo antes, xa se rumoreaba do que iba a pasar. Entonces, ele, lógicamente, xa era consciente de que a él que iban a vir por él. Entonces, 3 casas máis para arriba da del, vivía unha señora viúda con 4 fillos e pediulle se por favor lle deixaba esconderse ali. Entón, fixo un furado da altura dele, ele era un home pequeniño, e a tapa do suelo, que era de madeira, fixo un redondel con unhas asas de ferro. Entonces, el que pasaba? Que cando viñan as tropas registrar, sentían que viñan, el metíase no furado e andaban por riba del, pero non se movía a tabla. Despois, claro, salía a comer, salía esas cousas, pero tuvo 3 anos aí escondido. Hasta que un bon día, pois debeu de haber un chivatazo, non se sabe por parte de quen, que chegou un amigo, moi amigo del, que sabía que estaba ali e dixolle escapa porque venen a por ti. Alguén dixo que estabas aí. Entonces chegaron as tropas e ametrallaron o furado pechado. E, lógicamente, cando o abriron, encontráronse que non había naide. Porque este amigo veu con un chalano por onde é o paseo marítimo, que era a playa de Lino e dos homes e todo eso, era unha playa, veu con un chalano e levouno polo mar. Entón foron á miña casa, a casa de meus abuelos logo, e bueno, ali, pois, a miña abuela, en fin, maltrataron a miña bisabuela, meu pai, que era pequeno, en fin, todo, para que dixeran onde estaba. E, lógicamente, a única cousa vía era a miña abuela, non dixo nada, que non sabía, que non sabía. Entón levarona para o campo de concentración das Figueiras. E el, ao enterarse de que a levaban, ao día seguinte entregouse. Pillou a entregarse, foron xuzgalo a Lugo e saliulle cadena perpetua, sin haber feito nada, simplemente ideales, porque era unha persona que non tiña valor ni para matar unha mosca, vamos. Entonces, levaronlo para Sevilla, e ele estuvo en Sevilla 9 anos, preso. Que pasaba? Que ele en Sevilla tocou un xuiz que de vez en cuando o chamaba, e según chegaba á oficina xa o primeiro que daba era unha patada e xa caía de rodillas. Entonces el xa non levantaba a cabeza, porque xa sabía que cando o chamaba para preguntarlle algo que era para darlle unha paliza. Entón un bon día chegou e sentiu outra voz que lle decía: "Bos días, Salvador, séntese". E ao oír eso dixo el: "Que pasa aquí?". Entonces levantou a cabeza e viu outra persona máis xoven e tal, e dixolle:
Pero, bueno, Salvador, usted que fixo? Porque ten aquí un expediente que, vamos, como que matou medio pueblo. E dixo, pois eu non fixen nada, simplemente teño estes ideales, nacín con eles, vou morrer por eles e vou luchar hasta conseguir que señamos todos iguales, que haxa unha democracia, que haxa unha vida libre, que non naide seña máis que naide, que, en fin, que teñamos traballo, pois, o clásico que queremos todos, non? Entón dixo, bueno, vou intentar, o meu compañeiro está enfermo, vou intentar que che rebaixen a pena. E, bueno, rebaixaronlle a pena a 20 anos. Pero aos 9 anos veu unha lei nova, e nesa lei, pois, por bon comportamento, el tiña, incluso había pedido unha parcela para labrar ali un pedaciño de terra, tallaba para os outros compañeros cousas ca navalla para vender e sacar uns poucos de cartos para ter paso as cousas. Na súa prisión, na celda era super húmeda, corría agua polas paredes, era, bueno, había animales, había de todo, xa, un asco. E el era unha persona moi limpia, moi escrupuloso, entonces, a pesar de que a cuchara con que lles daban de comer andaría por moitas bocas, cando chegou a súa mau, el lavouna todo o que puido, refregouna todo o que puido e agravouna cunha navalla. E quedouse coa cuchara e sempre comía con a súa cuchara no peto, sempre a tiña no peto, para que non comera naide máis que el, non? E, bueno, resumindo un pouco, por fin aos 9 anos, chegou a Ribadeo de volta, bueno, recibido como se fora un héroe, non? E despois sí que, bueno, tuvo os seus problemas para volver a iniciarse, porque, claro, aunque el xa estaba libre, esta xente que lle pedía traballo, dábanlle traballo, pero non querían que se soupera que o facía el, porque como el tiña os antecedentes que tiña, pois el traballaba, pero que non fora el o que o fixera, entendes? E tuvo moito tempo, pois, traballando do que puido, incluso se meteu a traballar de enterrador, que non tiña nin valor para facelo, tiña que pagarlle a outro para que enterrara os mortos, pero para ir ganando cartos. Ben, pois o motivo que quixemos facer desde o Concello de Ribadeo desta pequena homenaxe é para rescatar do silencio e do esquecemento a tantas víctimas, tantos homes e mulleres de Ribadeo, que foron de Ribadeo, que naceron en Ribadeo ou que vivían en Ribadeo ou que simplemente estuveron aquí en aqueles momentos terribles dun golpe de Estado contra a lexítima república, un golpe de Estado contra a democracia, e que precisamente estas víctimas, traballadores, na súa meirande parte, xente humilde, que intentaron, pois, defender a legalidade que había en contra de uns militares que nos apoyaban, que se levantaron contra a lexítima república e ao final, pois, tuveron que padecer, pois, paseos, fusilamentos, asasinatos, algúns morreron na cadea, todo eso foi silenciado. Quixemos, polo tanto, aproveitar esta actuación que se está facendo en moitos países de Europa e que tamén se empeza a facer aquí no Estado, e Ribadeo queríamos que fora un destes sitios, o primeiro de Galicia, onde colocar adoquíns que teñen unha chapiña metálica cos datos destas persoas en frente dos lugares onde eles traballaban, onde eles vivían, se é o caso que puidemos atopar esas ubicacións, ou se non é o caso porque os seus lugares xa desapareceron, porque pasaron moitos anos, pois estámolos poñendo nun lugar céntrico no parque. Sempre se trata que os temos que poñer en lugares de vida, para que a memoria seña sempre algo positivo, algo fresco, que sempre esteña aí para recordar esa xente víctima do franquismo que morreu simplemente por ter unhas ideas lexítimas, democráticas, abertas e progresistas.